Ben, vamos a continuar cas comunicacións. É o turno de Xurxo Allán Vila, director das últimas excavacións no Castro de Neixón 2003-2006, que nos vai falar precisamente sobre as excavacións ecolóxicas no Castro Grande. Xurxo, cando queiras. Ben, bons días a todos e a todas. En primeiro lugar, quería agradecer a invitación cursada polo excelentísimo Concello de Boiro e polo Centro Arqueolóxico de Barbanza para participar nesta interesante e necesaria iniciativa. En segundo lugar, quería aproveitar a ocasión para recordar públicamente a unha arqueóloga galega, María Dolores Fernández Pose, máis coñecida como Pachula, que faleceu recentemente, e agardemos que nesta terra na que ninguén é profeta, non? Na súa terra, pois, se faga a homenaxe que realmente merece. E, en terceiro lugar, quería dicirvos que, a miña comunicación, pois, está disponible en formato PDF e, supoño que Víctor tentará divulgar o máximo posible todas as comunicacións, pero, en todo caso, o que a queira, pois, podeme pedir por mail. O meu mail é phsurso@usc.es, phsurso@usc.es, porque eu creo que, a historia oral é un mecanismo interesante, non, para xenerar coñecemento, pero non creo que sexa o mecanismo máis apropiado para divulgar o coñecemento científico, non? Entón, como dicía un colega meu de Muros, ante papeles, pois calan barbas, non? Por outra banda, como aquí realmente, unha reunión científica, pero hai moita xente que non ten nada que ver coa arqueoloxía, que están interesados no tema, pois vou reenfocar un pouco a miña intervención e non vou falar, pois, nin de estratigrafías, nin de cousas así moi metodolóxicas que eu creo que non lle interesan o 90% da xente que está aquí. E vou vos contar unha historia, máis que unha historia, unha microhistoria dos castros de Neixón, a súa evolución ao longo destes 3.000 anos, non? É dicir, o proceso de conformación dunha paisaxe cultural a partir dun espacio cultural como é a Punta de Neixón, non? A Punta de Neixón, é que desde aquí é un pouco complicado. A ver, espera. Son fotos, son fotos, sí. Desde o punto de vista morfolóxico, a nosa compañeira Manuela Costas Casaes, do Laboratorio de Polo Ambiente e Paisaxe e Patrimonio, fixo un estudio que se publicará na próxima monografía de Neixón, que salirá cara ao mes de xullo, cando comencemos co campo de traballo. É realmente unha cresta rochosa, desde o punto de vista xeolóxico está moi ben definida, non? É dicir, está formada fundamentalmente por xistos, con bloques de pegmatita, e tamén algunhas vetas de seixo, e outro tipo de pedras, por exemplo, recóllese andalucita nas calas da Punta de Neixón, e, realmente é unha cresta rochosa que se desenvolve en dirección norte-sur e un elemento moi senlleiro no que é esta zona do fondo da Ría da Arousa, do que é a enseada de Rianxo. Vais disculpar, pero está bastante sensible o tema. Ben, bueno parar aquí porque... Ben, lóxicamente, este espazo natural estaba sometido a unha serie de procesos erosivos, sobre todo o que é a meteorización mecánica das mareas e todo isto, e do punto de vista morfolóxico destaca, por exemplo, o froito desta erosión no que son os cantís da Punta de Neixón. Hai toda unha serie de bloques de xisto, desprendidos destes cantís. Realmente este espazo natural vai sufrir unha modificación brutal polo impacto antrópico. É dicir, digamos que nos primeiros séculos do primeiro milenio antes de Cristo dase toda unha serie de cambios climáticos, aparece unha nova vegetación, consolidase o bosque autóctono, toda unha serie de procesos que se analizara Carlos Lourido nunha publicación de comezos dos anos 80, no cal se tenta un pouco buscar os factores explicativos de como surde a monumentalidade no espacio doméstico, é dicir, como surden os castros, os poboados fortificados. Tedes que ver que a xente se poña a vivir en lugares amurallados en posicións estratégicas, obedece a toda unha serie de cambios sociais, non? A actividade antrópica na Punta de Neixón é realmente monumental. O que se fai é extraer pedra desas crestas rochosas, hai movimentos de terra, é dicir, tedes que ver que isto é o produto da acción do home, que é tan importante ou máis incluso que a acción da propia natureza, non? Como antes comentou o profesor Acuña Castroviejo, xa vos falou así dos resultados das excavacións nos anos 70, pero, eu quería plantear aquí unha serie de preguntas sobre o Castro Pequeno de Neixón, sobre o Castro Grande, para que vexades un pouco as conclusións a que estamos chegando no noso proxecto desenvolto aquí dentro do ano 2003. Entón, se a Punta de Neixón é rochosa, fundamentalmente rochosa, podemos preguntarnos de a terra para facer o parapeto do Castro Pequeno. Dicir, a profesora Acuña Castroviejo amosou aí un perfil
un corte estratigráfico do parapeto, e lóxicamente o que sabemos é que os castresos o primeiro que facían a hora de construir un poboado fortificado era excavar o foso e amortizar a terra e as pedras que sacaban do foso pois para erguer o que é o sistema defensivo, non? Pero neste caso, lóxicamente, tendo en conta o corte que fixemos nós tamén na muralla do Castro Grande, vemos que hai unha serie de aportes sedimentarios que tuveron que vir de algún lado que non se atopa xusto no que a punta rosa, non? Entón, bueno, a nosa investigación, nos traballamos en arqueoloxía e paisaxe, lóxicamente non nos centramos só na punta de Neixo como seto de estudio, senón que está encardinada en todo un espazo social, económico, determinado xeográficamente, etc. Non? Entón, bueno, mediante o noso traballo no arqueolóxico localizamos, bueno, intentaré poñelo aí, pero que está bastante... Últimas tecnoloxías aquí. Bueno, casi vai ser que hai. Bueno, aí no... Aquí na punta de Vidres, esa zona é o embarcadoiro natural de toda a punta de Neixón, ata que se fixo, bueno, o malecón que desea abaixo, que se fixo cando se fixo a vía rápida, e aí atopamos un perfil... Bueno, aquí vedes o que vos comentaba dos bloques de xisto no que é a punta de Neixón. No, quero paralo. Aí está. Bueno, entón, resumindo, o que é arqueoloxía, sobre todo arqueoloxía funcionalista nos anos 60-70, tentaba analizar como as sociedades explotan o medio, o que chamaban o site catchment analysis. Entón, nos na punta de Neixón temos localizadas esas zonas de suministro de material lítico, de material sedimentario. Entón, aquí vedes a construcción que se fixo das cabanas do Castro Pequeno, e como ben se apuntou na comunicación precedente, hai todo un sistema constructivo que se vai manter incluso ata a época baixa imperial romana, nos restos de muros de cachetería que atopamos no interior do Castro Grande, no último nivel de ocupación. Entón, desde o punto de vista arqueolóxico, nós sabemos que a extracción destes bloques de xisto producíase precisamente aos sopedos cantís. De feito, os paisanos da aldea de Nine, sobre todo a aldea de Nine, que é a que se atopa o carón da punta de Neixón, nas casas tradicional vemos como utilizan como material constructivo precisamente estes bloques que xa estaban desprendidos dos cantís, o sea, simplemente iban cos carros de bois, de vacas, eso comentou os nosos informantes, e iban recoller a pedra. Nese sentido, vemos que realmente os recursos líticos están xusto ao pé do propio xacemento. No tocante ao aporte sedimentario, este é o perfil que vos amosaba, está, desenvolvese sobre rocha metamórfica, e vemos aí como estes aportes sedimentarios, esa terra que no perfil que fixemos nos Castro Grande, realmente é bastante probable que se trouxera desta zona. Aquí vedes un exemplo dunha casa tradicional en Nine, onde precisamente se emprega como material constructivo estes bloques de xisto da punta de Neixón. Os elementos de prestixio desta arquitectura, como poden ser o tintel ou as zonas que delimitan as ventas, utilizan granito. Aquí nesta zona non é granito. Sabemos que o granito na arquitectura tradicional traíase das canteiras de Confurco. Confurco onde houve unha explotación mineira de Wolfram, porque ese granito vai asociado a este tipo de minerais. É bastante probable porque tanto no Castro Pequeno como no Castro Grande atopan unha grande cantidade de moinhos barquiformes, de moinhos feitos nun granito de 2 micas de bastante calidade. Entón é bastante probable que as comunidades castresas da punta de Neixón foran a esas zonas a coller esa pedra para facer ese tipo de cultura material. Aquí vedes un exemplo como se utilizan as cunchas nos intersticios dos muros. Aquí outra vista deses bloques extraídos, é dicir, bastante fácil tanto para as comunidades castresas como para as comunidades tradicionais apropiarse deses elementos físicos. Este é un dos perfis que comentaba antes o profesor Acuña, das excavacións de Domínguez Blanco. O que está claro é que a explotación dos recursos marisqueiros tamén era moi importante. E no Castro Pequeno, nesas excavacións, atoparanse bastantes restos. Nos, por a nosa banda, no Castro Grande, tamén documentamos un concheiro que enche un dos fosos que delimitan a entrada sureste ao recinto superior. E entón, tamén nos interesaría saber que tipo de recursos marisqueiros estaban disponibles para esta xente, se había unha selección de especies, é dicir, hai toda unha cantidad de información que se pode sacar deses fósiles, deses moluscos. Para iso contamos coa axuda dun equipo da Universidade de León dirixido por Carlos Fernández, e
bueno, pois unha serie dos bolseiros do seu equipo pois traballan con nos cada ano e están facendo un análise deste restos fósiles, non? No Castro Pequeno sabíase que había unha presencia abundante de ostras, efectivamente dun tamaño descomunal, é dicir, houve toda unha serie de presión sobre o medio que fai que o tamaño de algunhas especies pois diminúa co tempo, non? Pero dende aquela, digamos que a ostra era unha das especies máis extraídas desta zona da enseada da Banqueiro, que de feito tiña unha riqueza ostreira e ten unha riqueza ostreira importante, ata o punto que no século XVIII pois exportábase, digamos, a corte de Madrid, non? Nas excavacións do Castro Pequeno hai unha presencia de ostras, de vígaros, e, bueno, no noso concheiro o que documentamos é unha presencia moi abundante de ostra, de mexilón e de vígaro, non? Unha presencia abundante de ameixa fina, de navalla longueirón, e pouco abundante, pois, lapas, berberecho, e unha presencia anecdótica de vieira e de púrpura, que a púrpura fornece, digamos, un indicador climático moi importante, non? Amósanos que hai un cambio na temperatura das augas que probablemente se produciu en época romana, non? Isto, bueno, é unha imaxe do mostreo que fixemos no concheiro do Castro Grande. Aí vedes cando localizamos o concheiro nun corte no foso. E, bueno, isto é un debuxo de López Covillas e Bozabré, no que, como comentaba antes o profesor Acuña, se amosa un pouco os elementos metálicos. Está claro que no Castro Pequeno había unha serie de obradores metalúrxicos moi importantes centrados no bronce. O sea, a tradición da metalurxia do bronce atlántico en Galicia era moi importante xa na idade do bronce, no segundo milenio, e vemos que neste período de conformación dos poboados fortificados, nesta primeira idade do ferro, pois segue esta tradición metalúrxica, non? O que temos que tamén ver é que todos estes utensilios foron estudiados desde un punto de vista tipolóxico, é dicir, lóxicamente un artefacto tamén ten unha función e un sentido, non? Pois tradicionalmente só se estudiaban a súa forma para buscar paralelos noutras zonas, etcétera, etcétera, e xa, pois, nos anos 70, pois, por exemplo, un investigador, Sierra, pois, fixo unha serie de análises metalográficas de machados de talón, bueno, unha serie de elementos metálicos, non? Entón, o que hai que saber é realmente, para facer bronce, lóxicamente, fai falta cobre e estaño, non? É dicir, de onde sacaban estes minerais esta xente? Traíano de fora, explotaban recursos propios, o que sabemos que a zona de Barbanza pois, é moi rica, sobre todo en estaño, non? Ten unha riqueza estanífera moi importante, está tamén as minas de San Fins, e esas vetas van asociadas tamén a todo o tema do Wolfram, como ben vimos nas jornadas mineiras de Barbanza que se celebraron hai pouco, non? Bueno, isto morreu. Bueno, non sei. Pásala para adiante ou para atrás? Para adiante, sería. Bueno, pois aí, precisamente en Vidres, nesa zona que vos dicía onde había ese perfil sedimentario, pois houve unha explotación estanífera nos anos 40, nos anos 50, e o noso estudio enoquilóxico que presentamos precisamente nestas zonas mineiras pois amósanos a presencia dunha explotación bastante sinxela que se aproveitaba sobre todo de casiterita, de estaño, pois precisamente relacionada con esos aportes sedimentarios. O que se facía recollese nas praias ese mineral, lavábase e, bueno, despois enviábase a Carril e a Vila García, non? É dicir, unha explotación de estaño que está moi vinculada xeográficamente, que vedes Neixón 1937, nunha das casetas, realmente isto tamén moi interesante dende o punto de vista da arqueoloxía industrial, e vemos realmente como é bastante factible considerar, facendo unha comparación, pois que estas zonas podían ser as zonas de extracción de mineral por parte das comunidades castrexas, non? De outra volta, bueno, nos, lóxicamente, somos arqueólogos, nos traballamos con cultura material, pero tamén o que nos obsesiona fundamentalmente é o tempo, non? É dicir, cando se construiu o Castro Pequeno de Neixón? Pois as cronoloxías que se barallan, pois precisamente é un dos castros máis antigos de Galicia, un dos primeiros poboados fortificados, e de feito, tradicionalmente se considerou que o Castro Pequeno pois, se abandonaría cara ao século IV antes de Cristo, unha cousa así, e despois, no tempo, pois, sería xa en época romana ou no cambio de era, cando se erguería o Castro Grande, que nos estamos centrando nas nosas investigacións, non? Lóxicamente, as intervencións dos anos 70 pois, atoparon unha grande cantidade de ánforas, metísimo material romano, efectivamente, nos corroboramos os resultados dese traballos, porque realmente nos niveis superiores dentro do recinto superior do Castro Grande aparece unha grande cantidade de ánfora, pero moitísima, non? De un predominio absoluto, efectivamente, de HAL 370, tamén aparecen outros tipos, como veremos despois, Beltrán 2B, bueno, que nos ubican pois, no desenvolvemento dese comercio romano polo Ulla e pola Ría da Arousa, pois, cara ao cambio de era, non?
Felipe das Vilas, nun traballo do ano 87, comentaba precisamente esta relación, ¿no? Es decir, el castro de Neixón Grande vendría a sustituir en una estratigrafía horizontal al llamado Neixón Pequeno, con claros indicios de contactos comerciales más antiguos, aunque existen escasos datos de hallazgos materiales que documentan aquella sustitución. Efectivamente, digamos que era un tópico pensar nesta evolución, pero realmente, como ben indica aquí este autor, pues existían escasos datos de hallazgos materiales que documentasen esta sustitución, ¿no? Nese sentido, bueno, nos nas nosas intervencións no Castro Grande chegamos á conclusión, efectivamente, a algo que se apuntara a profesora José Farré nos seus estudios de cerámica, e dicir que ela, facendo o estudio das excavacións dos anos 70, vía que había moitos materiais cerámicos característicos da segunda fase do Castreso entre o século IV ou II antes de Cristo, non? E ese, digamos, que sí que era un referente temporal para plantexar a posibilidade de que o Castro Grande fose máis antigo do que se pensaba, dicir, que non fose de época romana, senón que fose un poboado erguido ao longo da segunda idade do ferro. Aquí a análise locacional que nos fixemos e que vos van presentar os meus compañeiros Pastor e César, por lo tanto non me vou centrar máis nesa, este é un croquis do Castro Grande de López Cubillas Bouzabrei, e aquí vedes un pouco na planimetría, pois, como está conformado todo este espacio. Tradicionalmente pensábase que eran dos poboados fortificados, pero a día de hoxe o que temos moi claro é que todo este é un espacio monumental, arquitecturizado, e no cal probablemente o Castro Pequeno, e de feito hai unha amortización cun concheiro do cume da muralla do Castro Pequeno, probablemente non fose abandonado de todo ou pasase a formar parte na segunda idade do ferro de todo un espacio fortificado monumental, no cal podemos ver un recinto superior do Castro Grande, unha terraza que se estende entre os dos castros e o Castro Pequeno. É dicir, estamos ante unha paisaxe cultural que as nosas excavacións precedentes, os datos permiten plantexar un modelo, como chamamos así, diacrónico, non? Aquí ves a foto do voo americano, vou ir bastante rápido. Vale, disculpar, pero haber sido aquí. Ok, vale. Entón, bueno, podemos plantexar nuestras preguntas sobre o Castro Grande, non? Ou sobre a punta de Neixón. Dice, por que hai dos castros un o carón do outro? Este é un elemento totalmente anómalo no que é o noroeste da Península Ibérica. Conócense dos ou tres casos, o Castro e o Castriño de Bendoiro, que o Castriño de Bendoiro está sendo excavado agora co gallo das infraestructuras viarias que se están facendo na actualidade. Na zona de Padrón tamén o Castro de Retén e o de Iria están un o carón do outro. É dicir, é realmente interesante, amosanos unha situación bastante anómala, non? Unha segunda pregunta sería, que pasa na punta de Neixón entre o século V, IV antes de Cristo do cambio de era, non? E a terceira pregunta é, que é realmente o Castro Grande? É dicir, porque un castro é un poboado fortificado, pero a mellor non é un poboado fortificado, é outro tipo de recinto, non? A análise locacional de César e Pastor amosaron unha serie de claves que poden explicar por que se construe o Castro Grande, por que se construe, onde se construe. Unha das claves fundamentais é que están moito máis cerca das zonas de explotación agrícola, das zonas de explotación mineira e das zonas de embarcadoiro natural, non? Eso é bastante interesante, non? O que vos comentaba, este, por exemplo, é unha serra tipo Toralla, característica dos séculos IV ou II antes de Cristo, e na nosa excavación na zona sureste do recinto superior, localizamos unha entrada monumental cinguida por dos fosos que acadan case aos 3 metros de profundidade e toda unha serie de depósitos que van enchendo eses fosos, non? Temos a sorte de contar cun contexto pechado, é dicir, eso foi resultado dun proceso intencional moi rápido de selado deses fosos e que tivo lugar entre os séculos IV e II antes de Cristo. Estamos agardando por as datacións de carbono 14 que nos chegarán o mes que ven, pero a cronoloxía relativa aportada polos materiais cerámicos castrexos e, sobre todo, polas importacións púnicas que nos aparecen en grande cantidade, permítenos plantexar esta hipótese de que o Castro Grande, en un primeiro momento, estaba conformado por un foso monumental e unha entrada orientada ao sureste, ao nacente do Sol, e toda unha serie de implicacións cosmolóxicas deste tipo de orientacións nas comunidades da Idade do Ferro da Europa continental e atlántica. En un primeiro momento non existe un parapeto, porque nas nosas excavacións vemos dos momentos sucesivos no cal esa porta despois se remodela e é cando se construe realmente o parapeto, sellando o nivel máis antigo de ocupación que se corresponde cunha serie de fosas de almacenaxe que veremos posteriormente. Tedes algúns exemplos. A zona que vos digo eu atopase aquí no sureste do recinto superior, onde atopamos esa entrada monumental. Vamos a ver si... E aquí vedes un perfil do recheo do foso, a zona sur. Aí foi onde atopamos o concheiro. Os depósitos máis interesantes son precisamente
este concheiro e despois un depósito cerámico impresionante formado case exclusivamente por todo materiais entre o século IV e II a.C., serras tipo Toralla, olas tipo Toralla, cacharros tipo corredoiras, é dicir, todo isto que está perfectamente tipificado a día de hoxe, cunha cronoloxía bastante aceptada pola comunidade investigadora. E formando parte dese depósito cerámico, aparecenos unha grande cantidade de elementos púnicos. Nestes dos tramos de foso atopamos a imitación dunha botella púnica, 3 ascos egusitanos procedentes de Ibiza, unha ola e unha urna iberopúnica, fragmentos de 3 ánforas mañá a 4, anacos dun cálazos, fragmentos de pitoi, etcétera, etcétera, tanto no depósito cerámico como no concheiro. A cerámica, foi un enmangue desta de Cérvido que tamén atopamos aquí, é dicir, hai toda unha serie de materiais representativos no recheo destes fosos. Son depósitos que foron guindados no interior do foso a pé de foso. O sea, era xente que entraba no recinto superior, non era xente que tirara o lixo, guindara o lixo desde dentro. Estratigráficamente, cronolóxicamente está bastante ben definido e que tedes uns crisóis de fundición que nos remiten outra vez de novo a esta riqueza metalúrxica, a existencia de obradoiros metalúrxicos no Castro Grande, unha fíbula de longo travesaño sen espira, perfectamente conservada, e aquí vedes unha vista un pouco do tramo de foso 1 que delimita a entrada polo sureste. Este é outro tramo de foso que delimita a entrada polo norte e vede realmente todo un recheo de cascotes que nos remiten a un recheo rápido e intencional. Que pasa? Que dentro destes depósitos atopamos unha serie de materiais perfectamente contextualizados e aillados. Por exemplo, esta botella, por chamarlle de alguma maneira, porque que eu saiba a día de hoxe non hai polo menos publicado paralelos, é unha imitación castrexa de algún tipo de perfumario ou de elemento propio da cultura material cartaxenesa. O que nos está mostrando que esta xente tiña un contacto cos púnicos importante ata o punto de que chegaban a imitar modelos alóctonos. Isto nos leva a falar de toda unha serie de mecanismos de ostentación social, de aculturación, de imitación de modelos alóctonos dentro do contexto da sociedade da segunda idade do ferro. E esta botella apareceu enteira, efectivamente está reconstituída porque está formada por fragmentos, pero aparece nun paquete de terra de 1 metro de espesor aillada totalmente. E como a este caso tamén temos, aquí vedes outra ampliación deste foso que fixemos este ano, distinta cacharrada púnica, este un ascós, distintos dibuixos, e por exemplo tamén atopamos totalmente aillada, como se fose un depósito intencional, aillado desta machada de ferro. Nos contamos tamén cun proxecto de paleometalurxia que presentamos nas jornadas de minería do Barbanza hai escasas semanas, e o que nos amosa claramente é que na segunda idade do ferro, na Punta de Neixón, conviven tanto obradoiros metalúrxicos de bronce, que probablemente empreguen o estaño local, e obradoiros metalúrxicos de ferro. É dicir, tradicionalmente se pensaba que o ferro se espallou en Galicia cara ao século I a.C., sobre todo como froito do impacto da romanización. A día de hoxe, tanto nos novos achados en castros de Asturias, do norte de Portugal ou Galicia, lóxicamente estáse vendo que o espallamento deste tipo de tecnoloxía, deste tipo de artefactos, prodúcese entre o século IV ou II a.C. Entón, agardando polas datacións, lóxicamente este machado, as análisis metalográficas que se fixeron por un equipo da Universidade de Coruña, aí viades, amosan efectivamente a utilización dun ferro tipo Gosen local e unha tecnoloxía bastante depurada na que apareceron tamén moitas escouras que foron analizadas e nos amosan que se empregaron uns fornos metalúrxicos que podían acadar unhas temperaturas bastante altas, probablemente polo emprego de torgo como combustible, e amosan un labor de forxa. Ese machado que vos amosei antes amosa distintos labores de forxa, dicir, imaginadvos cando a punta estaba así xa un pouco alterada, volvíase un pouco a retemplar, etcétera, etcétera, todos estes procesos. Realmente hai unha serie de datos moi interesantes que nos permiten profundizar un pouco máis nesta paleometalurxia. En conclusión, lóxicamente, vemos que este foso monumental é unha serie de depósitos intencionais que nos podemos adoptar tres posturas. Unha meramente descriptiva, describimos un sistema de acceso, unha porta a un recinto superior, desde o punto de vista formal, e non entramos en interpretacións. Podemos adoptar unha perspectiva máis funcionalista, de dicir, esta xente, o refugallo, o lixo, teria que tirarlo a algún lado, entón, simplemente estos son basureiros. Ou adoptar outra postura na que estamos traballando e sobre a que temos máis datos, sobre todo despois dos resultados de excavación deste ano no interior do recinto superior. E é que probablemente toda esta serie de depósitos están vencellados de depósitos materiais, de fíbulas, de crisóis, de elementos realmente moi representativos, de artefactos que son excepcionais, que
en algúns casos teñen que ver coa vida doméstica, pero en outros casos son artefactos moi concretos, elementos de prestixio como poden ser a cerámica púnica que apareceu nos fosos é toda de carácter ritual dentro da xente que controla este mundo. Nos contamos coa colaboración de Alfredo González Ruibal e Rafael Rodríguez Martínez, que son os que están facendo este tipo de estudios, e son importacións de carácter ritual. Que pasa no interior do recinto? É dicir, podemos ver que hai unha serie de depósitos votivos de carácter ritual vencellados un acceso, e hai moitos paralelos deste tipo en distintos xacementos da Europa continental atlántica, nas illas británicas, e incluso xa na Idade do Bronce, como os límites dos xacementos, como as tanxas ou gabias, pois a xente depositaba incluso elementos da vida doméstica, como pode ser muiños ou outro tipo de artefactos. Ben, nas nosas excavacións chegamos ao nivel de ocupación máis antigo do recinto superior do Castro Grande e atopamos unha serie de fosas excavadas no Sabre, unha serie de fosas excavadas no Sabre que están vencelladas a este acceso, e é moi curioso como este é o primeiro nivel de uso deste espacio. E os materiais que nos aparecen no interior das fosas son perfectamente coetáneos cos materiais que nos aparecen guindados no interior dos fosos. E aquí dentro atopamos muñes barquiformes, atopamos cacharros castrexos da Segunda Idade do Ferro e tamén moitísimo material púnico. Bueno, moitísimo, bastante material púnico. Que pasa? Que este material púnico non se corresponde con cacharros rituais, senón que se corresponde con cacharros de tipo doméstico. Posteriormente, este espacio é sellado totalmente, bueno, aquí non se ve moi ben, e por riba da terra, digamos que se lle bota dese nivel de ocupación, e por riba del por onde se construe o parapeto con muro de contención do que é o sistema defensivo. Entón, conclusión, ou consecuencia, non conclusión. O primeiro nivel de ocupación do recinto superior correspondese con unha serie de estructuras excavadas no Sabre que probablemente sexan fosas de almacenaxe, atopamos restos do revestimento de arxila, e estaba formado o recinto superior por un acceso, unha porta, un foso monumental e este tipo de estruturas dentro. Posteriormente, ao longo da Segunda Idade do Ferro, empezas a colmatar o foso e iso probablemente está en relación con que a punta de Neixón, que eso xa comentaban a xente de Terrarqueos, cando traballou aquí, nun momento posterior se pecha toda a punta, fanse como dous parapetos, dous apéndices que pechan o parapeto principal do Castro Grande e se fortifica todo o espacio. Entonces este foso monumental tamén deixa de ter bastante sentido, e se utiliza para este tipo de actividades. Bueno, vou ir máis rápido porque me lío moito, aquí tedes varias vistas. Fosas globulares con revestimento de arxila, con bastantes carbóns que están sendo analizados pola Universidade de Santiago de Compostela, fosas que cortan a outras, cerámica púnica que aparece no interior. Este, por exemplo, creo que é un paralelo bastante bon no Castro de Baroña, xa me corrixirei, se non. Bueno, as fotos son bastante malas. E atopamos tamén outra imitación castrexa dun posible perfumario púnico, no que se ven incluso as marcas das uñas da alfareira castrexa que fixo este cacharro. Estamos vendo que é xente que ten un contacto cos cartaxineses importante, unhas relacións comerciais que probablemente vayan incluso aínda máis cara ali. Muiños barquiformes. Bueno, aquí aproveito para meter unha cuña publicitaria. Aquí, bueno, unha zona etiopiana que están traballando con este tipo de muiños barquiformes. Isto é o resultado dun proxecto no que colaboramos coa Universidade Complutense de Madrid. Bueno, a ver se dou... Aí está. Bueno, un proxecto etnoarqueolóxico no cal intentamos ver como funciona a cultura material en sociedades premodernas na zona de Etiopía. Bueno, hai unha exposición que estivo en Lugo ata hoxe e que vai estar en Santiago entre o mes de marzo e abril, en Mazarelos, na Facultade de Xornalismo, en Concepción Arenal. E vamos un pouco esta perspectiva etnoarqueolóxica que aporta moitos datos interesantes para interpretar un pouco que a Idade do Ferro en Galicia. Ben, dito isto, podía falar tamén moito da fase romana, e que, lógicamente, se corrobora todo o que comentaron os ponentes anteriormente. Que pasa? Que no interior nos temos traballado en distintas zonas do interior deste recinto superior e aparecen uns niveis moi revoltos, pero con unha grande cantidade de material cerámico romano. Sobre todo eso, ánforas Cal 370, ánforas Beltrán 2B, Dressel 24, produción de lomba do caño bastante importante, sigiletas hispánicas DRA 15-17, e todo eso misturado incluso con material púnico, con material castrexo da fase 2, da fase 3, e, bueno, o que se atopamos mellor contextualizado e que se preservou mellor é un nivel de ocupación baixo imperial, bastante semellante ao que se documentou na Lanzada, con sigiletas tardías, hispánicas tardías, incluso ánforas palestinianas, e muros de cachotería que están por riba dese nivel prerromano. Lógicamente, no interior do Castro Grande, a día de hoxe non temos atopado evidencias de casas ou de vivendas
ascribibles á época prerromano, por lo que estamos barallando esta hipótese de que ese son un espacio de almacenamento que sí que aparece unha cantidad enorme en distintos sectores da croa de muiños barquiformes, e isto nos pon en relación con algo que xa sabemos de outros castros galegos. Por exemplo, en Castrovite aparece unha terraza con restos de procesado con estruturas de almacenaxe, numerosos muiños, cereal carbonizado ou o conxunto de silos do castro das Lallas, nun recinto superior no cal se protexían as colleitas. Isto podemos estar falando dun proceso de excedente agrario, de compensación social, e un pouco esta hipótese na que estamos traballando e que queremos contrastar coa intervención do ano que ven. O impacto da romanización, efectivamente brutal, vemos que sigue mantendo ese emprazamento estratégico no comercio en época tanto alto imperial como baixo imperial. O que pasa é que son niveis moi revoltos e nos que apenas se conservan estruturas. Aquí vedes algúns exemplos, incluso anacos de vidro, etc. Froito do noso traballo tamén etnoarqueolóxico, este ano documentamos, gracias á enquisa etnográfica, unha lápida romana inédita que se conserva nunha casa de Taragoña e que, xa fixo o estudio Pedro López Berge e tamén será publicado no próximo volume monográfico dos castros de Neixón. Tampouco que aporte nada espectacular ni en especial, pero, eu creo que un elemento bastante senlleiro. Aparte que apareceu en Taragoña, nunha zona próxima á igrexa, que hai unha conexión visual directa entre o Castro Grande e este posible xacemento, que pasa que, está todo construído polas reformas urbanísticas desa zona. Ben, non somos arqueólogos, pero, a cultura material na Punta de Neixón podemos reconstruir as pegadas das distintas sociedades que pasaron por ali dende comezos do primeiro milenio antes de Cristo até a actualidade. Entón, os castros de Neixón foron abandonados como espacio habitacional no século IV despois de Cristo, unha cousa así, e dende aquela entramos nun proceso de conformación do que é a paisaxe rural tradicional galega. Dentro dos procesos de conformación do hábitat disperso en época alto medieval, e os castros de Neixón deixan de ser habitados e pasan a formar parte da área de explotación de recursos económicos do que vai ser a parroquia de San Vicente de Cespón. Dende aquela, que é cando se conforma o sistema agrario tradicional, pasa a formar parte do que se denomina o monte comunal. É dicir, esta zona pertencía a todas as casas abertas, nas que vivira a xente da parroquia, e se extrae desde toxo, estrume, os recursos marisqueiros, ostras, había toda unha serie de viveiros. E é interesante como a primeira referencia documental que temos atopado, isto sabémoslo gracias ao traballo, o excelente traballo que fixo o doutor Xosé Manuel Sánchez Sánchez do Arquivo da Catedral de Santiago e que está colgado na rede no seu blog do arquivo, que arquivium.blogspot.com, pero pinchade Santi Jacobi xa o toparedes. E é moi interesante como se fai un estudio da microtoponimia arqueolóxica na época medieval, é dicir, como os elementos que antes foron habitados ahora pasan a ser apropiados simbólicamente pola comunidade campesiña, e é cando se conforma todo ese tema do imaginario colectivo do espacio dos mouros, e é cando empeza os castros de Neixón a ser un espazo simbólico na parroquia habitado polos mouros. Pois é unha doazón do ano 1165 do monxe Pelagio Guntádiz ao mosteiro de Tososoutos, especificando a concesión do espazo exaqua de Doabria, usque az cauton Nini, Nini é a actual aldea de Nine, e tusque az Neixón per súos términos anticuos. É dicir, no século XII a xente coñece perfectamente, digamos, hai un recordo do límite dese espacio habitacional, é dicir, a xente sabe que aí viviu alguén que probablemente non foran nin cristiáns nin campesiños, pero a monumentalidade dos castros de Neixón permanecen, e iso fai que se convirta nun elemento senlleiro da paisaxe, en un referente e un vertebrador da paisaxe rural tradicional. Dende aquela, que vedes referencias ao castro de Sandrenzo, a unha necrópole megalítica, todo isto está referido na documentación medieval. Por certo, a ver se nos podes axudar, porque o topónimo Neixón é bastante difícil de coñecer a súa orixe por parte dos lingüistas que temos consultado, e se nos podes axudar nese sentido, pois benvido sexa. Son uns energúmenos que... A ver, xa estou acabando, non sei se me estou estendendo moito, pero acabo rapidísimamente. Ben, o que vos comentaba, pasou a ser unha zona de extracción de recursos, sobre todo marisqueiros, non? E no século XVIII iso está moi comprobado. No Castro de Ensenada hai toda unha serie de viveiros na punta de Neixón de ostras, e hai un libro do ilustrado Cornide, a súa descripción de la costa de Galicia, ríos que desembocan en ella, etc.
y nos comenta que la villa de Rianjo está sentada en la ribera oriental de la Llada y Charría de su nombre, que es de las más tranquilas y abunda de los pescados más delicados de todo el reino. Su sardina, aunque no grande, es la de mejor gusto de toda esta costa, y sus ostras, que toman el nombre del puerto de Abanqueiro, que cae enfrente de Rianjo, no solo son celebradas por el licenciado Molina, sino que lo fueron en tiempos antiguos y hoy se aprecian mucho por su tamaño y buen gusto. Los matriculados de Rianjo usan frecuentemente de las redes sardineras, pero también suelen formar 4 o 5 sacadas que manejan con 20 lanchas y 3 dornas, y los puertecitos de Agüeiros, Comba y Abanqueiro, Agüeiros y Comba pertenecen, digamos, a parroquia de Cespón, sobre la misma concha de Rianjo, siguen el mismo ejemplo con 3 sacadas y 11 lanchas, dedicándose todos igualmente a la pesca de besugos, butraces, múgiles, jurelos, que venden a trajineros que los conducen a Santiago y otros pueblos interiores del reino. Efectivamente, aquí vemos que hai un nicho ecolóxico de ostras importantísimo na Punta de Neixón, no Castro Pequeno se teñen atopado, nos tamén, e digamos que esta riqueza en recursos é o que fai da Punta de Neixón un elemento fundamental para a economía campesina na parroquia de Cespón. Por outra banda, tamén un elemento simbólico, porque casualmente, nos cando estamos cavando ali, veñen as patrullas da confraría de Rianxo, porque realmente esa extracción de recursos depende realmente das confrarías mariñeiras de Rianxo. Rianxo é outro concello, está a outro lado, o sea, é dicir, tedes que ver que a división administrativa superponse realmente a unha paisaxe cultural, unha paisaxe simbólica, religiosa, mariñeira, que ten que ser tamén obxecto do noso estudo, non? É dicir, eso é moi interesante por todo o tema interparroquial, de tensións e de rivalidade, etc. etc. Nese sentido, na Punta de Neixón hai 2 postas, a posta nova e a posta vella, onde se pescaba seguindo o sistema do aparello, non? Seguindo a 2 autores, a Buín e Losada, o aparello era toda unha simboloxía da arte mariñeira, tiña as súas postas ou zonas fecundas onde se podía lanzar con posibilidades de éxito. As postas eran disputas constantes, os patróns das lanchas avisábanse de taberna en taberna da posta que iban coller o día seguinte, pero se non había acordos, saíase a regateo a remo ou a vela e o primeiro en chegar collía a posta. Había postas en Punta de Neixón, Iñobre, o Rosario en Taragoña, Porto Mouro, Gallós, etc. Todas estas actividades fixéronse ata época moi recente nestas praias do Castro de Neixón. Aquí vedes unha imaxe dende o Castro Barbudo, da Punta de Neixón e de toda a Ría de Arousa. E podemos falar xa dos castros de Neixón no século XX. Esta é unha moeda do sexenio revolucionario que atopamos no interior do recinto do Castro Grande. Esta é unha foto antiga das festas da Guadalupe a comezos do século XX, no que se ve a Punta de Neixón ao fondo. De feito, nas festas da Guadalupe, nesta toda romería flotante, tradicionalmente íbase ata a Punta de Neixón, revirábase e dábase volta, para que vesades un pouco o carácter simbólico da Punta de Neixón no sistema tradicional. Para finalizar, os castros de Neixón entran a formar parte da historia científica deste país grazas ao labor dos Seminarios de Estudos Galegos e, sobre todo, ao labor da arqueoloxía galeguista. E é moi interesante ver a relación da Punta de Neixón con esta tradición investigadora. Castelao, cando empeza a ser coñecido como caricaturista, foi grazas a un premio que lle concederon en Madrid, no Salón Iturrioz, no ano 1912, e ele era un perfecto coñecedor de toda esta zona, lóxicamente, incluso algunhas cruces de Cespón son incluídas na súa obra das cruces de pedra na Galiza. E é moi interesante como en 1912, para celebrar ese premio literario, organizas unha festa polos seus, por toda a xente de Rianxo, e fais unha comida campestre na Punta de Neixón. Isto é moi interesante porque estamos no ano 1912, cando as pequenas vilas querían ser cidades, realmente, e hai como estas pequenas vilas tentan emular un pouco eses costumes burgueses ou urbanitas do tema da comida campestre, de ir al rural, con os rudos campesinos. Entón hai unha crónica da época del Barbero Municipal. Ele era redactor no Barbero Municipal, que era un diario, un xornal conservador daquela, que atacaba duramente a todo o caciquismo liberal da época, e se nos dice, en honor de Castelao, fiesta simpática, imponente manifestación, un alcalde malhumorado. En extremo simpática fue la fiesta que aquí se celebró el viernes de la pasada semana para honrar al gran caricaturista Castelao, a Daniel, como familiarmente en Rianjo se le llama. Todos, en unión de numerosas personas de la villa y de las parroquias vecinas, después de ir a casa del agasajado a felicitarle, partimos con él y con su padre en dirección al muelle, en donde nos embarcamos con rumbo a una de las próximas playas de Cespón. Sabemos que esta homenaxe, aí tedes a foto, fixos en la Punta de Neixón, vedes os gaiteros, os cregos, auténticas pintas da época, y dice, la mañana estaba espléndida, el sol, que hacía varios días brillaba por su ausencia, lucía como nunca, cual si también quisiera tomar parte en el regocijo, y nos acariciaba con sus rayos tibios. Una suave brisa rizaba ligeramente la mar e impelía con majestad, escribir así también bastante mérito, las embarcaciones. Llegamos, una vez en tierra nos dedicamos a buscar sitio donde reposar agradablemente, encontrando un delicioso pinar de fresca y mullida alfombra, en la que cada cual acomodóse a su placer. Aquí está la foto que registra efectivamente este momento totalmente de locus amoenus.
E, claro, entón Castelao soltou un discurso, ¿no? Conmovido por as muestras de simpatía de que era objeto, aunque con el gracejo que en todas ocasiones le distingue, contestó Castelao agradeciendo profundamente el agasajo que con gran modestia calificó de inmerecido, puesto que él no solo no era un diputado, sería un diputado despois en los anos 30, que viniese a traernos la aventura, sino que nada de provecho había alcanzado para su querido pueblo, ni siquiera una triste carretera, que despois foi él que intentou facer unha ponte nova aí facendo xestións en Madrid, ¿no? O sea, interesante, ¿no? Y bueno, luego, como la tarde estaba ya muy avanzada, abandonamos la risueña aldea, porque fueron a Taragoña a tomar café, siendo saludados al pasar con dirección al embarcadero con vivas y aclamaciones por las gentes que se llaman dedicadas a las faenas del campo. Hermoso espectáculo el de aquellos rudos campesinos, espoleados por hombres sin entrañas, agitando, entusiasmando sus sombreros y dando estentorios vivas a Castelao y a Rianjo. Por sus agrestes almas también había cruzado una ráfaga de arte. Bueno, esto é todo un documento realmente que nos amosa un pouco o ámbito no que tamén se desenvolveu un pouco a arqueoloxía regionalista, e que vedes no Porto de Rianxo, cando volven de Neixón e de Cespón, un pouco todo bueno, e este carácter anecdótico amosa un pouco a relación que tuvo a Punta de Neixón coa arqueoloxía galeguista. De feito, Arturo Noguerol, un dos fundadores da revista Nós, estivo de secretario do Concello de Rianxo, enchufado polo pai de Castelao. Ramón Otero Pedraño coñecía perfectamente, todos sabes a anécdota que cando se fixo un funeral por Castelao en Rianxo, díxolle Borobó, lle preguntara esas casas que se ven ali e tal, díxolle, bueno, eso é Trebonzos, tal e cual, e a partir de aí Borobó afincouse realmente na aldea de Trebonzos. Hai toda unha serie de elementos enlleiros da cultura galega. Martínez López comentouse anteriormente, Sebastián González García Paz. Digamos que a relación entre a Punta de Neixón e a arqueoloxía galeguista vai explicar por que este sitio foi elexido por esta xente, e, bueno, é unha historia da que xa nos temos ocupado en outro lugar e que xa comentou o profesor Acuña Castroviejo. Bueno, sinto terme estendido moito e moitas gracias pola vosa atención.